Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Sito Gómez, alcalde de Moraña e presidente dende fai 20 días da agrupación local do Partido Popular neste Concello de Interior, Moraña. Benvido, moi boa noite, como estamos? Moitísimas gracias por convidarme outra vez aquí ao... Bueno, xa fai un aniño que andaba por aquí, o sea, de ano en ano, máis ou menos, non? De ano en ano, pois sí, estamos aquí vimos a facer un repasiño concello da xestión municipal, porque, aínda que en población sea un dos concellos pequenos que temos nestas comarcas, pero ten a súa importancia. Pero antes, queremos falar do Congreso Local do Partido Popular, que ven a refrendar, vostede presentábase como novo nas pasadas eleccións do ano 23, agora colle o partido e ademais o colle por aclamación, non? Que se supoño que é unha cousa tamén importante. Sí, exactamente, sí, bueno, eu desde aquí, pois, agradezco aos afiliados, aos simpatizantes, bueno, que me respaldaran en ese congreso do día 29 de marzo, do mes pasado, e, bueno, sí, pois, ao fin e ao cabo, pois, é un reto máis na que, bueno, me sinto moi arroupado por todos eles, na cal me enseñan moitísimo e están sempre ao meu carón para axudarme en todo o que necesitamos. Claro, pero e esa responsabilidade como se leva? Porque é moito apoio, pero hai que responder, non? Hai que axudar, hai que responder tamén ás expectativas, non? Exactamente, eu sempre estou aí para responder a ese gran apoio, porque, bueno, eu sin eles non son nadie en este sentido, o partido pois somos todos, ao fin e ao cabo pois ten que haber sempre unha persona adiante, pero eu sempre digo, en todas as cousas sempre entre todos pois facemos o todo o posible para chegar a unha cúspide en este caso e para axudar a todo o mundo. En este caso, pois, eles son o meu gran apoio, xa foron nas eleccións, xa estuveron aí pois axudándome casa por casa e así yo agradezco e sempre serei agradecido con eles. Bueno, é unha nova etapa no partido, vostede é un home novo na política, neste mundo da política. Digamos que cales serían os obxectivos que se quere ou que se puxeron no programa do Congreso para levar adiante nos vindeiros anos? Sí, no Congreso, pois, isto é unha continuidade. O partido, pois, xa está forte, é un partido, pois, bastante constituído xa no término municipal de Moraña. Entonces, é seguir adiante, seguir unificando forzas e seguir traballando, que iso é o máis importante. Vamos a intentar, pois, acadar eses retos de, conseguir cada vez máis xente, porque neste partido, pois, nadie sobra. Para min, todo o mundo é fundamental, e para min todos os morañeses son fundamentales, e por eso pois é ir recaudando e buscando xente que queira animarse e estar con nós á fronte para axudar a todos os veciños, que para iso estamos. Defina un pouquiño o perfil e os nomes, porque algún é concelleiro da nova xunta rectora. Sí, bueno, pois basicamente pois é o que decía, é unha continuidade na cal pois temos, os concelleiros van a figurar como algo que teñen que estar aí para intentar pois levar a cabo ese fortalecemento do partido, na cal, algúns menos, neste caso, menos Luisa Piñeiro, que non pode estar representada, neste caso, o partido local por os seus cargos, sí, no partido provincial, pero despois conto con todos os concelleiros e así o plasmei ese día ali no Congreso, ademais de todos os simpatizantes e afiliados que me acompañaban tamén. Bueno, esa alcaldesa Luisa Piñeiro sigue sendo un referente en Moraña, non? Sí, sigue tendo autoridade, sigue tendo mando, non? Sí, exactamente, é un referente, dela tamén pois aprendo moitísimo, ela enséñame moitísimas cousas, sempre na vida hai que rodearse de sempre dos mellores. Eso sempre, e ademais son dos obxectivos que vostede non citou, pero pregunto, porque supoño que está dentro de 2 anos, en maio do 27, hai eleccións municipais.
Sí, e exactamente. agora vostede non só é alcalde, sino que ademais é presidente da agrupación local. Hai que traballar moito, non? Sí, hai que traballar. Eu creo que, bueno, desde que empezamos a legislatura, pois é o que estamos facendo. Eu paso horas e horas que moitas veces non me dan as horas, pero, bueno, unha vez que estás aquí é para traballar e vives o momento, vives pois a continuidade, sabes que dentro de 2 anos xa están outra vez as eleccións aí, pero, bueno, eu vivo o momento e traballar pois ano e ano e intentar facer as cousas. E a usted gusta falar cos veciños, non? Sí, ese é o que máis me gusta a min. Eu falo cos veciños, unha vez que hai os problemas, pois eu acerco-me ali onde ao veciño para saber de primeira man cal é esa necesidade. Se pode arranxar antes ou despois, pero hai que... Exactamente, sí. Eu moitas veces, pois digolle que moitas veces non somos capaces de chegar no momento, pois ao día seguinte, pero que ao final esas cousas si se poden arranxar, pois arranxarémola e así estamos facendo. Pouquiño a pouco estamos chegando a esas necesidades que, bueno, que se plantean todos os veciños e que ao fin e ao cabo pois van realizando. Perfecto, bueno, pois deixamos o partido e nos vamos a facer un pouco de balance de legislatura. Simplemente a modo de resumen, logo entramos en detalles, se lle parece, pero xa estamos casi, levamos 2 aniños, estamos casi rozando o 50% da legislatura, non? De maio do 23, que se inicia a legislatura en xuño, pois estamos chegando alá. Cal sería o seu balance? Do prometido fai 2 anos, canto estaría máis ou menos concretado en fase de desenvolvemento ou xa rematado ou feito? Sí, do prometido, no que levábamos no programa electoral, hai máis casi do 70% que xa está avanzado e moito xa está feito, encamiñado, sí. Nós, bueno, estamos levando xa a cabo algunhas obras xa grandes, neste caso, pois o aparcadeiro disuasorio ali no casco urbano, que empezaron as obras hai cuestión de mes e medio, bueno, están realizándoas, que acabarán en outro mes e medio, así, 2 meses, e acabarán esas obras. Bueno, eu desde aquí pois tamén quero pedir disculpas aos veciños que, bueno, que crean un trastorno. Todas as obras que se fan no concello, pois moitas veces generan un trastorno. Neste caso, pois é un parking que se está usando para para ir ao supermercado, bueno, é un parking que se usa moito en Moraña, e, bueno, é que agora, pois, esas obras, pois, están condicionando moito, entorpecen, sí. Pero, bueno, pouco a pouco están avanzando e pronto se finalizarán. E despois, bueno, hai obras, como pode ser que empezan hoxe, agora vindo hacia aquí, hacia este plató, pois recibín chamada que xa empezan mañán esas obras do campo de fútbol de Mirallos, unhas obras que son moi necesarias e que xa veñen pois por distintas circunstancias na cal eu tamén pois asumimos esas responsabilidades, non circunstancias ao Concello, sino alleas ao Concello. Esas obras de Mirallos hubo sempre problemas na cal foi pois as subidas cando foi a guerra de Ucrania, as subidas dos precios dos materiales, a empresa que adxudicouse a obra dou en quebra e agora pois licitouse a cuestión de 3 meses e a empresa que acolleu pois tamén renunciou á obra. Bueno, nós deste equipo de goberno pois xa nos puxemos a man á obra, non tardamos nin 10 días para intentar buscar algunha empresa que pudera facerse con esta obra e así o fixemos, pois buscamos esa empresa e esa empresa pois mañán empezan as obras para intentar xa acabar dunha vez ese magnífico campo de fútbol que vai levar unha remodelación importante, non? Sí, vai casi... Porque césped, rego, torres de iluminación, drenaxe, bueno, prácticamente vais quedar novo. Nas primeiras legislaturas, bueno, nas anterior legislatura, na de María Luisa máis de Cela, pois modernizouse o que é as gradas, tiráronse e puxéronse completamente novas e agora pois toca o terreno de xogo, un terreno de xogo que vai totalmente novo, cas torretas de iluminación, os drenaxes e riego,
que eu creo que vai ser... Césped natural. Césped natural, exactamente. Vamos a seguir apostando polo césped natural, que, bueno, que moitos compañeiros, moitos alcaldes da contorna dime, bueno, estar loco, como te metes a un césped natural que dá moito traballo, pero o noso referente, o noso campo de referencia da zona era o campo de Mirallos, e o campo de Mirallos vai ser algo que pronto estará... O sea, que na próxima temporada estará pleno. Exactamente, para a próxima temporada queremos ver aí xogar xa o noso Moraña. E como vai o Moraña a estas alturas? Pois o Moraña, pois estamos aí na mitad da categoría, estamos en segunda ref, en segunda regional. E, estamos aí luchando polo entrar en playoff para poder xogar para o ano, para entrar a primeira. Pero, a ver, pouquiño a pouco. Os de Pontevedra van como motos, eh? Sí, exactamente. Os de Pontevedra é un orgullo, ter un equipo da capital, ascendido. Bueno, e que máis obras temos en marcha? Sí, temos obras obras de gran importancia. Temos tamén a segunda fase, a remodelación da Rúa 6 con Mos, un proxecto que vai a 519.000 euros, un proxecto que é a continuidade da calle, a calle que vai a Mos, ca continuidade ca Rúa 1. E ademais, vamos a decentar tamén o camiño que enlaza a capela de Mos ca carretera da Diputación que o camiño que vai a Campeón. É unha obra importante, unha obra subvencionada, neste caso a mitad por a Xunta. A cal agradecemos a todas as institucións, porque o noso presuposto, somos un concello pequeno, o noso presuposto é pequeno, pero a gran maioría do financiamento veñen de outras administracións, na cal eu agradezco, neste caso, a Xunta de Galicia e a Diputación, que obras como o campo de fútbol de Mirallos é unha subvención que ven da Diputación de Pontevedra, o que é o plan máis provincia, claro. Bueno, e facemos un breve repaso, porque o tempo correnos moito, señor Gómez. Breve repaso: mantemento, limpeza, melloras de camiños, de colexios, de centros culturais, etcétera, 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 e métame tamén o saneamento no medio. Como está este paquete de servicios? Sí, exactamente. Estamos, mellorando, estamos empezando xa foron estas obras que mencionei anteriormente centradas no casco urbano, e agora vamos empezar xa a centrarnos xa máis no rural. Estamos facendo saneamentos, este ano xa se fixo algúns saneamentos no que é na parroquia de Santa Cruz, no lugar do Souto, fixéronse 2 saneamentos. Tamén se fixeron saneamentos en Anches na parroquia de Santa Xusta, concretamente no lugar de Pontellas. Estamos facendo proxectos xa de gran valor. En este caso, estamos xa traballando para darlle servicio de saneamento xa a lugares que no seu día quedaron sin el. Neste caso, estamos falando na parroquia da Mil, ao lugar de Rozabella, que xa nos trasladamos, eu e máis o proxectista, para intentar buscar a solución, porque tamén quero deixar claro, o saneamento no Concello de Moraña casi o 90% está feito. Quédanos ese 10%. Ese 10% que supón as dificultades máis grandes que hai no Concello, que son casas que no seu día os desniveles e tal non foron posibles facelos, e neste caso é o que estamos levando agora a cabo. Neste caso, o que comentaba agora, na parroquia de Amil, na lugar de Rozabella, para incluir todas as vivendas que hai ali. Tamén estamos levando a cabo un proxecto bastante grande, que é o saneamento, que sí que o hai, pero quedaron vivendas atrás, no saneamento do lugar de Paraños, que estamos mirando, valorando para poder reubicar esa depuradora que está dando moitos problemas, e intentar mirar a forma de poder subsanar ese erro. Tamén estamos vendo a posibilidade
de outras zonas no lugar da alberguería, tamén unhas casas que quedaron atrás para poder pois darlle servicio. E bueno, no tema da limpieza este ano vai ser complicado. Claro que eu sempre o vexo, pero bueno, cando ves o tempo como ven agora na primavera é complicado. A erva pois medra moitísimo, ven con forza. E, bueno, despois de tanto chover, pois hai que chegar a todos os sitios. Eu creo que sempre o fixemos, moitas veces, bueno, a xente quere, bueno, que lle chegue xa no momento, creo que vamos a manter sempre a mesma circunstancia. Vamos a intentar chegar a todos os sitios que, bueno, que ese mantemento de limpiezas que ao fin e ao cabo pois que se realicen e que se realicen ben. Que noticias ten sobre o parco eólico de o Monte do Acibal, que parece ser que hai uns camións por aí que non sei se entraron ou non entraron, porque aún isto está paralizado por orden do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia dende maio do ano 24, desde fai máis dun ano. Sí, exactamente, sí, eu tuve un traslado e conocemento desta situación a través de unha asociación de veciños de eólicos que hai ali en Moraña, puxéronme un conocemento. Eu non estaba xusto ese día no Concello, pero, bueno, trasladei ao noso policía local a que se desplazara á zona e, bueno, el comprobou, parece ser que había 2 ou 3 camións de Rumanía, parece ser, viñan con pezas e parece ser, se despois, según me informou o policía local, non eran para este polígono, marchaban para outro polígono, sí, estaban confundidos, viñeran para este. Bueno, eu informei en este caso a presidenta da asociación, conforme, bueno, ela requeríame se había informes ou algo. Nós non temos conhecimento ningún. Eu xa dei traslado moitas veces e dei información a esta asociación e máis a moitos veciños. Nós aquí non temos casi parte ningún como administración local. A competencia é nula. Nós, ao Tribunal Superior de Xusticia paralizou o parque. Nós en ningún momento tuvemos conocemento deste tribunal que nos remitiran sentencia, en ningún momento no cal nós non somos parte ninguna. Nese caso, eu cando me trasladan algunha información tal, pois é o meu deber mirar e valorar, exactamente, valorar o que está pasando, se é veraz ou non. Bueno, convenio do encoro, lóxicamente do encoro do Umia, en Caldas, que lle afecta aos municipios, aos concellos, recordamos, Caldas, Cuntis e Moraña. Hai nova proposta de Augas de Galicia, hai cambios, que información ten de último minuto? Sí, nos aí, bueno, Augas de Galicia trasladounos no seu momento un escrito conforme había que modificar onde iban a destinados eses cartos. Uns cartos que, bueno, é un convenio que se firmou cando se fixo o encoro, ali no... Que reciben os 3 concellos a partes iguais. Que reciben os 3 concellos. Entón, notificounos de que eses cartos, intervención, máis ben, da Consellería de Medio Ambiente, pois dicíalle que eses cartos deberían de ser gastados en medio ambiente. Entonces, bueno, eu puxeme en conocemento xa no primer momento, cando nos mandaron, e correximos eses gastos, porque é o que lle comentaba eu e trasladaba aos outros alcaldes. Temos eses gastos, porque ao fin e ao cabo pois, hai gastos en medio ambiente nos concellos que podemos xustificar en ese tal. Hai que facer as modificacións, pero pódense facer. Nós, desde o primer momento, xa fixemos esas modificacións. E aquí se acabou con todo. Exactamente. Tuvemos unha reunión, neste caso, co director de Augas, os 3 concellos. Nós xa levábamos os deberes feitos, xa tiñamos os cambios eses xa feitos, entonces pois, non temos problema ningún. Perfecto. E entran dentro dos concellos que participan, que interveñen na chamada Ruta Mariana, que é unha nova ruta. Que proxectos, que señalización, cales son as rutas que pode contar en menos dun minuto? Sí, pois iso é unha ruta, bueno, unha ruta que convido a todo o mundo. Eu fixen a etapa, unha etapa na cal pois, pensaran que na programou, neste caso. É unha etapa moi bonita. Nós temos moito avanzado xa. Somos, creo que, un dos únicos concellos de toda a provincia que está... Hai 13 concellos afectados na provincia. Témola señalizada completamente. Que bueno.
temos toda o noso obradoiro de emprego, pois señalizouna hai 3 anos, deixouna toda marcada. Se pode practicar, se pode usar? Témola toda, sí, exactamente. E vexo que, bueno, moitos veciños que por donde percorre a ruta, pois todos me din que cada vez pois vai máis en auge. Este ano, pois, a través da Diputación de Pontevedra, tamén se dou vistosidade, en este caso, pois na Feira Internacional en Fitur, que se levou tamén para darlle, pois, promocionala e darlle un pouco máis de auge. Pouquiño a pouco está collendo auge porque os meus veciños neste caso pois coméntanmo que cada vez pois pasan máis peregrinos. Tamén se puxo mobiliario urbano, puxáramos bancos de madeira para que, bueno, eses peregrinos que veñan se queiran sentar e poidan disfrutar das nosos estupendos paisaxes que temos en Moraña. Bueno, Moraña é moito Moraña a nivel de festas, non? E principalmente de eventos gastronómicos, non? Sí, exactamente, Moraña... O sea, son de referencia en Galicia. Sí. Falamos do carneiro espeto, do porquiño á brasa, tamén da rapa, que temos que falar das rapa das bestas de Amil. De Amil. Sí. Bueno, empezamos, por donde? Sí, pois empezamos e tal pola primeira. Eu creo que sí, a primeira pois empezamos a celebrala, bueno, eu non quero desprestixar neste caso pois a ningunha festa parroquial que non está claro, que pero as mellores son as de Moraña. As mellores son as de Moraña, exactamente. Empezamos, bueno, desde as primeiras que creo que é o San Benito dali do Covelo, que antes se facía, era unha gran festa, agora, bueno, foron morrendo, e eu para min son todas importantísimas. Pero, bueno, temos unhas de referencia, como son a festa da Rapa das Bestas de Amil, que, bueno, que sempre a principios de julio, e tamén, bueno, continuamos despois ca do Carneiro, claro. Cas festas do Carneiro, unha festa de referencia, unha festa de interés turístico en Galicia, e, bueno, das cales, pois, estamos moi orgullosos, é un referente para Moraña, danos a conocer en moitas partes xa do territorio nacional, da cal, pois, eu síntome orgullosísimo de que, bueno, de que esta festa cada vez vai a máis. O Carneiro Espeto, que estamos falando unhas 3.000 personas, máis ou menos, o ano pasado, exactamente, non? Sí, o sea, comensais, sí. Unhas 3.000 comensais xa que se cerra en unha semana. Eu pido sempre disculpas porque abrimos o plazo para inscripcións de lotes en unha semana, pois temos que cerrar xa porque xa non hai máis sitio. O aforo é moi limitado, a carballeira é a que, bueno, nós non podemos meter moita, é o produto, exactamente, non podemos meter máis xente. Entonces, bueno, son unhas festas que cada vez pois van a máis, bueno, para nós é un orgullo. Xa estamos traballando, xa empezamos porque é unha festa que ao fin e ao cabo consúmenos moitos meses de adianto para poder que salga todo. Pero axuda moito a Moraña, axuda moito a economía de Moraña, a economía local, os carneiros, o pan, o viño, as cousas, non? E toda a xentiña que acude e que ao final toma o carneiro no outro lado ou vai aos restaurantes ou ten que ir a Moraña para, non? Sí, e ademais pois enfocámonos todos unhas actividades todas que se realizan pois nese mes de xulio para, bueno, en referencia a esa festa. Falamos bueno, e a Rapa das Bestas tamén. E despois, sí, a Rapa das Bestas tamén, sí, é un referente, bueno, porque ademais é do Monte Acibal, onde está este polígono eólico, digamos, ou parque eólico, non? Exactamente, aí hai os cabaliños que son de xente de son propietarios de veciños de Moraña, sí, na cal, da Amil. Sí, ¿no? da Amil, sí. Claro. Sí, da Amil, bueno, para algúns de barro tamén, pero, bueno, a gran maioría son de propietarios de Amil, na cal, pois... Os cabalos soltos. Sí, teñen os cabalos soltos todo o ano, recóllenos ese ano para poder rapalos, desparasitalos, e, bueno... Pero aí participan incluso as nenas e os nenos, non? Sí, exactamente. Moi pequenos, moi mozos, non? Participa todo o mundo, sí. Claro. Desde nenos, maiores, adultos, homes, mulleres, hasta o alcalde, non sei... o ano que gañei as eleccións prometinllo e ali estuve tamén. Que tal se lle dá? Bueno, ben. E, bueno, e despois, bueno, non quero deixar atrás tampouco pois o que é o San Roque, unha procesión pois tamén moi importante. Bueno, os milagros da Mil, cuidado. Sí, bueno, eu vou cronolóxicamente, claro. En agosto, pois o que é o 16 de agosto,
o que é a procesión de San Roque, de San Martiño da Laxe, unha procesión que, bueno, cada vez tamén ten máis xente. Tamén quero recordarme do porquiño á brasa, un porquiño á brasa que bueno, co ano pasado volveuse a retomar despois duns anos de parón, e tamén, pois, da romería dos Milagros de Amigo. Que é un pouquiño máis fuerte, que é un pouquiño así, máis numerosa, digamos. Exactamente, sí. Máis numerosa e popular. Bueno, e todas estas cousas, aínda que empecen no verán, no mes de xullo, pero, lóxicamente, hai un traballo, hai unha organización, hai unha planificación e hai, digamos que a participación dos veciños, non? Donde hai asociacións culturais donde hai asociacións de veciños, pero senón todos os veciños colaboran aí, non? Un pouco. Sí, exactamente, todos os veciños, pois, temos asociacións que, bueno, todos colaboran, o que é as asociacións de mulleres rurais, tamén que expoñen as súas, bueno, o que fan durante todo o ano, pois outras asociacións que tamén axudan aí para o Club de Atletismo, que fai a súa carreira popular de atletismo, a BTT do Carneiro ao Espeto tamén, bueno, é un sinfín de cousas, non quero deixar, que igual me queda algunha atrás, eu pido disculpa neste caso, pero todo o mundo participan e ao cal agradecemos moitísimo de corazón que, bueno, que se faga todo piña a esa festa e ese mes de xulio con tantas festividades. Pois, señor Gómez, este tempo se nos acabou, pero ten un último minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín. Nada, pois eu decir que, bueno, que sigo a disposición de todo o mundo, como todos os veciños me conocen, seguirei sempre traballando, mentres este aí, eu moitas veces digo aos veciños, mentres eu este aquí, eu estarei axudando a todo o mundo, para iso estou, eu creo que un alcalde é o que ten que facer, estar aí traballando e axudando a todo o mundo, facendo obras as que poidamos facer, as que estamos facendo, e que, bueno, que me darame atrás tamén o plan que vamos a firmar esta semana, que é a integración da Rúa 5 ca Carballeira, e, bueno, é solucionando eses pequeniños problemas que teñen os veciños, que moitas veces son insignificancias, pero que ao fin e ao cabo, pois, veñen a ti para poder axudarlle, e así estamos. Eu para iso estarei, teño as portas do despacho abertas sempre, e o meu teléfono creo que o ten todo o mundo, e así estarei, sempre traballando hasta que marche algún día, pero mentres este... Hasta que os veciños queiran. Exactamente, mentres este, pois aí estarei axudando. Bueno, pois foi un placer contar con vostede e lle desexamos moitos éxitos e boas festas. Nada, moitísimas gracias a todos vos. Estades convidados a vir á festa do Carneiro ao Espeto, que é unha festa pois bastante popular en todo Galicia, e todos os que queiran pois vir a esta Moraña, pois todos están convidados. E Moraña é moi bonito, e ademais ten maravillosos pazos, maravillosos lugares e parroquias. Exactamente. E o máis importante que é a xente. Sí, ese é o máis importante, sí, a verdad que sí. Os veciños. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimos éxitos. Nos vamos da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Francisco Martínez, o presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira. Non o perdan, será dentro de un instantillo. Hasta ahora mismo.